que non pode ser que este bichaco lle siga chamando ternero. Esa ternera. Mirade pa aquí, isto é... Pégame a risa. Que pasa, chiño? Como estamos? Mais pachorrento. Como as jefas aquí, a disfrutar do sol con estas vistas. Por certo, agora aproveitando que xa estou por aquí de forma definitiva, aínda é algo que teño pendiente dende vai un montón, sobre todo con esta xente que apadriñou, que non pode ser que este bichaco lle siga chamando ternero. Esa ternera. Ternero? Ternera, de verdad. Aí temos unha das adultas que está preñada, esa é Ruxa, que é de Miguel, igual que aquela, que é loira, aquela adulta. Pero a estes hai que vacilalos, sí. Bautizalos, hai varias propostas por aí, alguén que lle quere chamar Sauron, aquela Cuca, o sea, teño que facer movimento con esto dos nomes. Saudiño, pura vida, saudeza.